Radioclick, a Europa que enamora. Ola a todos e a todos, benvidos a Radioclick. Hoxe, 11 de xuño de 1905, o meu compañeiro Alfred Binet máis eu, Teodor Simón, presentarvos o noso novo proxecto, os test de intelixencia. Ola, eu son Alfred Binet e vouvos falar sobre os test de intelixencia, algúns tipos destes e as súas principais características. O test de intelixencia permítenos medir a capacidade de aprender e de procesar a información. Nos creamos a primeira proba de intelixencia. Esta proba busca encontrar a nenos e nenas con dificultades para o aprendizaxe. Il existe du type psychologique et le test de compétence d'aptitude. Es un Fachbereich wie die Psychologie, Bildungsberatung und die Personalauswahl. Tamén está o test de Stanford Binet. Este o diseñou o meu compañeiro fundamentalmente para evaluar a intelixencia dos nenos. Tamén busca medir o coeficiente intelectual, a capacidade de aprender e a aplicación dos novos coñecementos e capacidades específicas de análisis e síntese. Tamén mide a capacidade e a facilidade para tomar decisións, iniciativa e proactividade e a resolución de problemas. Ademais, existe tamén o cociente Intelix, que foi diseñado por William Stern, creado a finais do século XIX. Este consiste en que o cociente dividido polo valor do individuo dá o mesmo valor cronolóxico multiplicado por 100. O cubo de intelixencia é un dos experimentos psicolóxicos máis antigos e usados nos test de intelixencia. Francis Maxfield foi o primeiro en usar este cubo de intelixencia, que utilizaba para analizar estrategias dos nenos para resolver problemas. A proba do cubo consiste en avaliar a capacidade dun individuo para poder reproducir un debuxo con figuras cadradas que teñen cores diferentes e as súas caras. Nunha hai dúas caras coa cor vermella, noutras dúas a cor branca e noutras dúas as dúas cores. Unha metade e outra a outra cor. Mide o desenvolvemento mental, a intelixencia concreta e o deterioro mental. E tamén avalía a expresión analítico-sintética do pensamento conceptual. O cubo de intelixencia é considerado como unha proba para valorar a intelixencia xeral. Ademais, foi usado durante moito tempo de distintas maneiras, como xogo, como proba para medir o teu coeficiente intelectual e incluso tamén para formas de ensinar aos nenos. Co paso do tempo, o cubo de intelixencia foi cambiando. Moitas grazas por escoitar o noso podcast e vémonos na seguinte.